Por veces preguntámonos quen serían os donos de lugares que se chaman súa vila ou súa igrexa, como se ese súa indicase propiedade, e mesmo se súa ermida non será un castelanismo. Non, estes topónimos que empezan por só ou por sú son moi bons de interpretar se lembramos que a preposición latina sub significa baixo de, e así subdelegado e subdirector son os mandos que están baixo o delegado ou o director. Someter é meter baixo algo, e soterrar é meter baixo terra. Así que agora calquera entende que súa vila é realmente sú a vila, é dicir, unha aldea que está da parte de baixo dunha vila actual ou antiga. E que súa igrexa, ou mesmo súa igrexa ou súa eirexa, é unha aldea que está máis baixa ca a igrexa, que queda no alto. E súa agra e súa pena son aldeas que están máis baixas ca unha agra ou ca unha pena. Polo tanto, súa horta e súa ermida non son castelanismos, senón lugares que están sú baixo unha horta ou baixo unha ermida.